A mesa, como sabedes, vai versar sobre a arqueoloxía do Barbanza no contexto do noroeste peninsular dende os seus albores ata a actualidade. Vamos a facer unha serie de líneas de debate, vou a plantexar eu. Inicialmente, cada dos membros da mesa van a comentalas, pero calquera que este no público pode tamén participar con completa liberdade, sempre eso, guardando uns tempos. Primeiro actúa a mesa e despois, se queredes preguntar, tedes que levantar a man, se os facilitará un medio de comunicación. Bueno, para iniciar, pensades que realmente a comarca da Barbanza destaca sobre outras comarcas do noroeste peninsular. Si isto é así, como poderíamos valorar o seu peso a nivel historiográfico? Cales poden ser as causas de que esta comarca, se é que destaca, destaque sobre outras? Como... O que quera. Se non empezo, bueno, por antigüedade, exactamente. Vamos a ver, si non sei a mellor se perciben ben a pregunta, si me dixi a arqueoloxía do Barbanza ten unha personalidade especial ou ten unha certa especificidade, eu diría que sí. Es decir, expresada por unha gran riqueza e variedade de manifestacións, especialmente na prehistoria recente. Na prehistoria máis anterga, realmente, non sei se é un vale... Perdón, estaba... no que é a prehistoria máis antiga, igual... se dá un certo valeiro que non sei se é, se é por razóns de investigación ou resposta pois, a unha comparativa falta de habitación nesas épocas. Logo, se xa a cuestión historiográfica, penso que hai xente que está máis familiarizada coa historiografía específica da Barbanza, quizás fose mellor que les falar se é historiografía barbanzónica, ten unha especificidade con relación pues, a outras comarcas ou mesmo de outras zonas das Rías Baixas. A mí non é xerada, hai que decir que as penínsulas que se proxectan na costa suroccidental de Galicia en xeral se distinguen por unha arqueoloxía auténticamente moi fértil, especialmente, xa digo, de 3-4 mil anos antes de Cristo para acá. Non sei se No, e tamén, pois pues eso, se destaca polo número de xacementos, polo, o sea, se realmente existe pois pues eso, unha diferencia co resto de Galicia. Hombre, se me preguntas en termos cuantitativos, que eso sempre é unha pregunta, casi diría, saducea, te pode incurrir o erro. Quero dicir, porque é que depende moito de dous factores fundamentais para min, que é a densidade de poboación. Na medida que a densidade de poboación fai que xurdan cousas. É dicir, se a xente fai casas, se a xente traballa a terra, se fan estradas, camiños, pistas forestais, hai moitas máis posibilidades que especialmente os xacementos invisibles xurdan. E logo despois hai un factor sociolóxico, casi diría. É dicir, na medida en que a mellor a existencia pois, de pequena burguesía ou de ilustrada pode en determinadas zonas facer que haxa moito máis interese ou un interese dende épocas máis antigas no estudo do pasado. Quero dicir con isto que vexo perigoso decir, bueno, o Barbanza é máis rico, pode parecer máis rico que outras zonas, o que pasa é que tamén aquí temos unha habitación máis densa nos tempos recentes. Xa digo, hai unha pequena burguesía, unha burguesía ilustrada que se debruza sobre o pasado a partir de un determinado momento, ¿no? Alguén máis que intervir? Sí, bueno, eu, a ver se reenfoco un pouco a pregunta. De un punto de vista historiográfico, é dicir, o nacemento... Sí? Oh, correcto. Sí, sí, bastante sugerente. Dende o punto de vista historiográfico, a importancia arqueolóxica do Barbanza hai que contextualizala no nacemento ou na transición, digamos, da arqueoloxía regionalista cara á arqueoloxía galeguista, non? É dicir, por exemplo, o coñecemento a comezos do século XX inda se duvidaba se os castros eran poboados fortificados eran lugares de habitación.
mentre Martín Sarmiento, bueno, xa na década dos 60, 70 do século XIX no norte de Portugal, pois xa fixo unha primeira sistematización nas súas excavacións, se coñecía bastante ben o que era o mundo castrexo en Galicia, bueno, pues seguíamos insertos en debates así un pouco destes bizantinos, non? E de feito, os castros vanse descubrir gracias precisamente ás obras públicas, ou dicir, se queremos establecer unha analogía débil entre o primeiro terzo do século XX e a actualidade, pois, por exemplo, as primeiras casas castresas que se coñeceron en Galicia foron co gallo da construción da pista que promoveu a Sociedade Promonte de Santa Tegra para chegar ao curuto de Santa Tegra, pois, para seguir facendo a romería, non? Ese é a orixe realmente da citania de Santa Tegra. O castro de Troña. O castro de Troña, un indiano montou unha capela, a capela do dulce nombre, no cumio do castro, tamén fixeron unha pista, empezaron a aparecer casas que, de feito, que empezou a facer as exploraciones arqueológicas, como se dita naquel tempo, pois foi Peinador, non? O promotor, bueno, un dos elementos máis señeiros da burguesía viguesa, non? E aquí tamén en Vila García, pois eso, o castro da Lobre, tan coñecido agora que tamén se está intervindo, pois tamén se coñeceu por unha carretera que se fixo, etc. Non? De feito, as primeiras excavacións surden sempre no entorno das grandes cidades ou no entorno de zonas nas que veraneaban pois os eruditos da época. Pois López Covillas empezou a excavar en San Cibrán de Las porque quedaban nas proximidades de Ourense, Losada Díez de Montalegre tamén porque tiña a súa residencia de verán ali, non? Na súa finca, etc. Non? Entón, hai que ver que a arqueoloxía non é unha práctica inocente, senón que está supeditada tamén a un interese político e as inquedanzas que a investigación ten en cada momento. Non? Bueno, dito todo isto, pois, lóxicamente, a Península Barbanza converteuse no primeiro campo de experimentación da arqueoloxía galeguista nos anos 20. Tamén porque retomando un pouco a tradición decimonónica, pois, Bouz Abrei tiña a familia en Vila García, coñecía perfectamente toda esta zona, e foi quen, digamos, pois eso, iniciou todas as pescudas pois, con Covillas pois, para facer unha catalogación pois, os primeiros estudios das mamas da Serra Barbanza, etc. Xa antes, eruditos locais como Fernández Gil Casal pois, xa fixera prospeccións, o tipo era correspondente da Real Academia de Historia, bueno, fixera prospeccións tamén pois, no Castro de Porfins, xa coñecía Neixón, etc. Entón, un pouco neste contexto, é o que marca a importancia, do punto de vista da historiografía, pois, da Península da Barbanza. Eso non quita que, lóxicamente, a potencialidade arqueolóxica e monumental que ten o registro arqueolóxico desta península, pois tamén o ubica pois, por dereito propio no que é a arqueoloxía galega. Non? Só apuntar que, aparte destes condicionantes que poden explicar o porqué, tamén é moi interesante como ver que, despois de toda esta tradición de estudios sobre a Península da Barbanza, a día de hoxe, no ano 2006, pois segue sendo un bo campo de experimentación para a investigación arqueolóxica, como se podemos ver aquí, pois con todas estas distintas aproximacións, grupos de investigación, que seguimos a traballar nesta zona e que seguimos non só fornecendo novos datos, senón tamén reinterpretando hipóteses que se achantaran no seu día Bouz Abrei e López Covillas e seguimos un pouco indagando no patrimonio desta zona, ¿no? Un pouco a miña visión do tema. Ben, eu non sei moi ben que fago aquí porque non sou un experto na materia, pero ben, un pouco por que a pregunta que dicía se pode ser unha zoa onde poida haber máis xacementos que en outras, pois non sei se pode ser unha das máis importantes. O que si me parece claro que nesta zona están dúas das necrópolis megalíticas casi seguro máis grandes de Galicia, como é a Chans do Barbanza, con preto de 40 mamos, e a necrópolis da Mañecida, que debe andar polas 14 ou 15. Entón, si en ese aspecto sí que podía ser mellor un pouco diferenciado. No resto de xacementos, pues, realmente non sei. Non? O que si está claro que dicía Xurxo, que sigue habendo continuamente liñas de investigación e algúns dos concellos de cultura da zona seguimos creendo que é unha parte a explotar e esperamos que sigan con esforzo e dinamismo siga salindo adiante máis liñas, non, neste aspecto. Por este sector, alguén quere... Bueno, non teño moito máis que engadir. De certo, creo que o que se dixo é un pouco o que explica a singularidade do Barbanza. Por un lado, é certo que, sobre todo, unha singularidade debida a que a zona costeira en xeral, como se decía antes, xa dende máis longo tempo moito máis explorada arqueolóxicamente e moito máis investigada, entón coñecemos moito mellor o rexistro arqueolóxico nesta parte costeira de Galicia. Tamén é certo que, por outra banda, polo menos no que dende a preserva recente a protohistoria, pois é un rexistro tamén, digamos, máis vistoso, máis monumental en xeral. Non? Entón, sempre tamén tirou máis ao interese dos investigadores precisamente por iso. Pois o que en contrapartida, digamos que hai zonas interiores de Galicia que todavía siguen sendo moi pouco coñecidas e que, a pesar de que digamos, a investigación arqueolóxica vai se estendendo cada vez máis por todo o territorio, pois
os arqueólogos seguimos nos tirando sempre o máis complexo, o máis bonito, o máis vistoso e demais, entón sempre nos resulta máis sinxelo tamén caracterizar, por exemplo, cultura material que é moi variada e moi diversa, e non conxuntos de cultura material moito máis homoxeos como os que se dan, por exemplo, pois, que se ve na idea do ferro do interior, de Lugo, do Ourense, non? Entón, influe un pouco todo, certo? Bueno, eu únicamente sí que quería tamén resaltar a riqueza do patrimonio megalítico da comarca, que realmente probablemente a necrópole de Chans do Iroite é probablemente a necrópole máis importante xunto coa recentemente declarada Vic de Santa Mariña. Son probablemente dúas das necrópoles máis importantes. Santa Mariña, no Incio, pola densidade de monumentos nun espazo tan reducido, e Chans do Iroite pola monumentalidade das súas cámaras e relativamente ben conservadas que están tamén nun espazo tan reducido. Evidentemente, se a comparamos con número de cámaras que hai na Costa da Morte, por exemplo, son moitas menos, pero en Chans do Iroite son apenas 4 ou 5 kilómetros dun túmulo a outro, e conservamos 3 dólmenes de corredor moi ben conservados, unha cámara poligonal moi ben conservada, realmente probablemente un dos conxuntos megalíticos máis espectaculares cos que contamos no noso país, polo menos dos que coñezamos. Sempre está o problema das zonas que están virxes de investigación e que algún día igual descubrimos algo tan espectacular como isto. Bueno, hai un momento, con que de... En relación co que dixiña aquí, eu creo que tamén hai un aspecto moi importante respecto á importancia da necrópole da Serra da Barbanza, é que ao que se refere o Felipe na súa presentación, é que non só a necrópole está moi ben conservada e ten pois unha variedade de arquitectura moi interesante, senón que ademais a paisaxe que a rodea inda ata fai pouco tiña un grado de conservación que moitos outros sitios de Galicia, aínda que esa concentracións importantes de monumentos e demais, pois que xa non se dá. Entón, tamén ten ese interese que os coido. Bueno, o que comentábamos antes, cando querades participar, eso, mano arriba, non vos preocupades. Bueno, ahondando nesta... sí, bueno, levantaros hacia atrás, aparte de levantar a man. Sin preocuparnos de ahondar en esta línea chauvinista que acabamos de inaugurar, antes vimos o tema dos petroglifos como un estudio, vamos, unha investigación exhaustiva nun concello permite atopar, bueno, duplicar, quintuplicar incluso o número de xacementos coñecidos. Os concellos nos que se teñen realizado este tipo de prospeccións máis exhaustivas son o de Porto do Son que veíamos, tamén en Rianxo, a partir de aí no resto vemos como o número de petroglifos van rebaixándose considerablemente. Dúas cosas tamén, podedes elexir a que os guste máis para falar do tema. Credes que é imprescindible realizar este tipo de investigacións para profundizar no coñecemento das zonas, incluso de zonas tamén coñecidas como xa de antigo, como é o caso da Barbanza? E, por outro lado, credes que a realización de prospecciones intensivas de investigación permitiría modificar quizáis a idea que temos actualmente da distribución dos petroglifos e quizáis a Barbanza se convirta en unha zona tan importante como pasa con outras zonas, como pasa coa Ría de Vigo, Pontevedra? Como vedes? O sea, podes falar de calquera dos dous puntos. Creo que te toca tamén outra vez, Ramón. Si xulgo a partir dos resultados dos traballos feitos na zona norte, decir, eu antes comentaba yo ao alcalde de aquí de Boiro, decía que pues, hai poucos anos os petroglifos do Barbanza eran os petroglifos de Boiro e dous por ali perdidos en Ribeira, non había ningún en Porto do Son. E de repente agora se invertiu completamente a balanza. Por que? Pois basicamente pola acción, vímolo naquel gráfico, pola acción dunha serie de afeccionados e a correlación ou a boa relación cun proxecto de investigación, neste caso levado a cabo pola Universidade de Santiago, non? En Rianxo, de novo, o papel dos afeccionados e un esforzo complementario que recordar, neste caso promovido pola Xunta de Galicia, levou a unha situación tamén de un desenvolvemento enorme nunha zona que prácticamente non tiña ningunha mostra de arte rupestre.
A partir de aí, me dá a impresión que se se aplican os mesmos métodos, os mesmos sistemas de traballo nos concellos de Ribeira e penso particularmente no de Boiro, pois teremos unha darase unha, terá lugar unha tendencia, digamos, de incremento exponencial no número de estacións tal como se produciu no caso de Rianxo e no caso de Porto do Son. Fará isto do Barbanza a capital da arte rupestre galaica. Non me atrevo. Non me atrevo a decir. Podía decirlo, quizás, igual me interesaba. Denme cartos, non? Porque sempre parece que onde un traballa é o máximo do máximo, non? Isto se ve moi claramente en América, por certo, non? Para aquí empeza a verse, decir, os artigos estes que se publican en Nature, descubrín isto, e ao final do que di, give me money. É decir, dame máis cartos porque, bah, isto solamente é a punta do iceberg, non? Entón, home, realmente... A día de hoxe vexo difícil batir a zona de Campo Lameiro Fentáns, tanto por número como por variedade de estacións, de motivos, etc. Non obstante, a teor do que está a suceder no son, xa digo, de non se coñecían armas, non se coñecían antropomorfos, é dicir, prácticamente se coñecían catro cousas e agora pues, temos todo iso, non? Quizáis pois achar que poñerlo pois, a un rango igual ou superior ao doutras penínsulas como é o Salnés ou o Morrazo, onde bueno, xa tiña máis tradición de estudio en arte rupestre. Eu penso que paga a pena incidir, digo, neste apartado e non son este apartado da arte rupestre a través de traballos de tipo intensivo. Eu comparto totalmente esta opinión, é dicir, lóxicamente, unha práctica prospectiva intensiva incrementa notablemente o número de asentamentos arqueolóxicos nunha zona en concreto e, nese sentido, creo que en Galicia sí que compre, bueno, facer un pouco de autocrítica aos arqueólogos, non? E recoñecer, como se fixo aquí, pois, o labor que asociacións culturais locais pois, están facendo no tocante o coñecemento, sobre todo, bueno, de asentamentos arqueolóxicos a nivel local. Eu, bueno, tive unha experiencia moi positiva de traballar coa Asociación Domingos dos Castros de Cuntis, que levaron, por exemplo, moitísimos anos denunciando agresións contra o patrimonio, atopando distintos elementos de cultura material pois eso, reutilizados en fincas, convencendo as comunidades de montes para que non repoboaran con eucaliptos pois, castros, etc. O mesmo equipo, a Asociación Fallado, pois, está facendo un labor de recuperación do patrimonio arqueolóxico, industrial, rural, etc. moi importante, non? Entón non só vai xenerar datos notables, non, a nivel de investigación básica, senón tamén a nivel de xestión deses elementos patrimoniais, non? Entón aí o que hai que conciliar un pouco son proxectos de investigación básica que abrangan unha zona en concreto cun traballo metódico intensivo, un apoio dos concellos e tamén ter en conta pois eso, as asociacións locais. Por outra banda, por exemplo, dicía Matthew Johnson que acumular datos simplemente como meter a unha dúcia de monos diante de un ordenador e esperar que salen as obras completas de Shakespeare, non? É dicir, a acumulación mera de datos tampouco conduce a nada se non hai un proxecto ou unha teoría ou hai, digamos, unha reflexión sobre o proxecto de estudio que permita pois, abrir novas vías de investigación, non? En todo caso, eu creo que un pouco conciliar estes tres ámbitos, non? Ben, eu estou tamén de acordo que de seguir abrindo liñas de investigación e seguir quitando a luz todo o que se poida, porque ademais hai que, sobre todo, para protexelos e catalogalos, sobre todo polo que poda pasar no tema plan urbanístico, por exemplo, que nos pode deixar unha zona sin catalogar e sin tal un pouco a mellor arrasada. Non? Despois, por outra banda, de decir que, como antes falabas de Boiro, do traballo de exhibición por todo o son, este centro arqueolóxico antes tiña solo unha xerente, con unha xerente administrativa que levaba o centro, pero a partir dun ano para cá, pues, está un arqueólogo que é Víctor, un arqueólogo en plantilla, el un pouco máis como arqueólogo preocupouse tamén de contactar con aficionados, entre eles Carlos Torrado, que tamén lle botou unha man a Xoán Guitián, a Jorge Guitián, están quitando novos petroglifos a luz que verán, non sei, dentro de canto tempo, irán vendo a luz a ver se os quitamos, catalogamos e quitamos para adiante, non? Bueno, realmente está, o sea, a pregunta creo que xa está a resposta a abondo, porque aparte a resposta era bastante sinxela, pero eu abondaría un pouco
en que este tipo de traballos, digamos, de intensificación, de prospección e demais, non só poden afectar a cuestións tan, a mellor, tan obvias como dos petrolifos, por lo que vimos hoxe, senón que incluso poden mudar o noso panorama e a nosa vista sobre períodos en teoría máis e mellor coñecidos como a propiedade do ferro, como se viu pois, co traballo do xacemento como os pericos, que tampouco é un caso único, senón que, de feito, pois, últimamente están comenzando a xurdir, digamos, ao coñecerse outras formas de asentamento do ferro que non son estritamente as dos castros habituais, como penso no caso de Pena de Redonda, que foi publicado hai pouco, por exemplo, e que, de feito, pois, lóxicamente, canto máis intensivamente traballamos no territorio, máis cousas coñecemos. Eu coido que isto, máis que mudar a nosa forma de investigar o pasado, digamos, as nosas preguntas sobre o pasado, o que vai mudar son as respostas que obteñamos a esas preguntas. O que tamén creo que as preguntas que estamos facendo agora seguiremos facéndoas inda que, o sea, con máis ou con menos información. E que, bueno, a diferencia será iso, que probablemente teñamos que mudar as respostas que obteñamos. ¿No? Bueno, non sei se queredes, nesta mesma línea, xa que estábamos, por non salirnos do que estábamos falando, anteriormente estábamos comentando que eso, gracias a obras públicas ou traballos, se atoparon moitos xacementos e agora estábamos facendo incidencia na que esos xacementos se duplican e se amplía a información que temos sobre eles en traballos de investigación. Parte dos que estamos aquí, temos traballado tanto en arqueoloxía relacionada coas obras como con arqueoloxía de investigación. Credes que a investigación necesaria e complementaria, tal e como estamos vendo no caso pues eso, de Porto do Son ou de Rianxo, onde xa existían estudios de catalogación que se ven posteriormente ampliados con unha labor de investigación? Pensades que é necesaria esa investigación posterior? Eu evidentemente creo que sí. Como decía Xurxo, 12 monos diante dun ordenador non van escribir as obras completas de Shakespeare. Coñecer un número determinado de petroglifos en máis nada, é dicir, ter unha serie de fotos que publicar nun periódico ou un castro máis que engadir o listado non aporta nada. Realmente hai que facer un proxecto de investigación atrás del, incluso pues no caso do xacemento que excavamos nós e que vistes, ainda que realmente os resultados non eran o que esperábamos, procede realizar e continuar unha investigación atrás dela de que é o que está sucedendo aí. Por que temos un castro colgado aí contra o mar, hai prácticamente un asentamento castrexo, vamos a dicirlo, colgado aí contra o mar e sin entender, porque realmente non hai acceso, hai que ir a gavear entre as pedras para chegar a esa terraza, é algo que non comentei antes. Realmente, compre facer unha investigación máis profunda que non simplemente pues eso, recoller unha serie de información sin desbotar que realmente ese tipo de traballos son moi necesarios e moi importantes, pero complementalos con unha investigación a maiores. A parte de eso, hai que ter en conta que a veces tamén hai que investigar cosas que podan desaparecer. Estou me acordando ahora mismo do corredor do Morrazo, que a investigación que se fixo antes de que pudera desaparecer co tema do que foi a autovía toda do Morrazo é imprescindible, ¿no? Si tes algo que vas a perder, procura recuperar toda a investigación que pode haber aí, ¿no? Entón, en ese aspecto, debíase tamén todo que se vexa que pode desaparecer, facer a investigación, por lo menos que se sepa o que hai aí antes de que desaparezca, que hai moitas cousas que poden desaparecer. Eu gustaríame, abundando na pregunta que decías, decir que, dende logo, precisa, non sei si, que o problema é, ás veces os nomes revelan cousas, non son, por suposto, non son inocentes, non? Se eu digo arqueoloxía de investigación, rapidamente alguén vai engadir un paréntese e dirá académica, cerra paréntese, non? E terá parte de razón, de feito. Eu penso que o avance do coñecemento do pasado pasa efectivamente, como comentaba aquí o meu colega da dereita, por facerse preguntas. A partir das respostas, máis ou menos acertadas, máis ou menos axeitadas a realidade arqueolóxica, é como realmente pues, avanza o coñecemento sobre o pasado. Entón, claro, é preciso a existencia de proxectos de investigación sistemática. Quere decir isto que só avanza o coñecemento do pasado a través dos proxectos de investigación sistemática? Absolutamente non.
É dicir, eso non creo que hoxe en día ninguén plantexe isto, nin dende a academia, nin de ningún outro lado. Dende logo eu non o plantexo así. Eu creo que a arqueoloxía do noso país avanza por tres frontes. Ás veces intercomunicados, ás veces aillados, ás veces enfrentados, tampouco vamos a agachar a realidade, pero que son pues, os traballos promovidos dende a propia administración, de inventario, de catalogación, etcétera, que son a cousa clave, absolutamente, e que hai que seguir incidindo neles. O que pode ser a arqueoloxía chamada de xestión, é dicir, a arqueoloxía máis vinculada pues, a realización de obras pública ou privada, que é necesario controlar, que é necesario facer seguimento, e logo chamemos os proxectos de investigación sistemática. Para mí son tres patas que son imprescindibles, imprescindibles todas elas. É dicir, que penso que unha arqueoloxía sana e ten que ir por eses tres, arqueoloxía dun país, vamos, ten que ir por eses tres carreiros e realmente pues, queremos facer aportacións significativas a ese coñecemento do pasado. Sí, bueno, redundando un pouco nesta idea, lóxicamente a dicotomía entre arqueoloxía de urxencia e arqueoloxía de investigación tan propia dos anos 90, sobre todo, pues, eu creo que un debate se ha superado, non? Sobre todo a raíz das últimas experiencias que tiveron lugar en territorio galego. Poñamos, por exemplo, o caso do Corredor do Morrazo, onde participaron por distintas empresas, distintas institucións, entidades, con diferentes enfoques metodolóxicos, pero creo que o que acabou gañando aquí pues, foi o patrimonio arqueolóxico galego. Atopáronse, descubríronse novos xacementos arqueolóxicos de moitísimos períodos. Eso vai permitir unha investigación integral, integrada sobre un territorio concreto. Moita xente que son investigadores pues, levan anos tamén traballando en empresas, non? No contexto de obras públicas, e desde logo aí onde se vai xenerar un avance notable, non? Eu poño por caso un proxecto no que participamos nós na autoestrada de Santiago do Zón, e eu, por exemplo, se traballa na Idade do Ferro, pois ese proxecto permitiu cubrir moitísimas lagoas do rexistro arqueolóxico, é dicir, apenas coñecemos os primeiros asentamentos en Chan do século I despois de Cristo, pois no contexto desa obra pública topamos pois unha aldea castrexa en fondo de Val aberto dese período concreto, non, cando se empezan a abandonar os castros, non? Unha zona de un posible espacio cultural en uso na Idade do Ferro, dicir, todo o tema dos ritos dos espacios funerarios que non se conocían por mundo dos castros, pois parece que se van empezando a coñecer. Unha explotación mineiro-metalúrxica prerromana, cando todo o tema das áreas de extracción de recursos económicos pues, apenas se ten traballado nada nese sentido. Todo o que está a acontecer pues, no AVE, en todas estas infraestructuras, están salindo uns xacementos que incrementan notablemente o noso conhecemento. Eso non quita que outras liñas de traballo, como ben se apuntou aquí, por exemplo, todo o tema da xestión do patrimonio, de captar fondos europeos para acadar recursos turísticos culturais en base ao patrimonio, por exemplo, o Castro de Zoñán, que se leva excavando non sei cantos anos, que é un proxecto de investigación básica e aplicada, o Castro de Castrolandín, o proxecto del Viña, etcétera, etcétera. Eu creo que, bueno, que nos movemos nun mundo bastante máis complexo que esa aparente dicotomía entre quen investiga e quen traballa en empresa, non? Que eu creo que xa está bastante superado, non? A pesar de que, lógicamente, hai polémicas, enfrontamentos, etcétera, etcétera, non? Por aquí. Bueno, unha vez que temos claro que que xa sea gracias a investigación, a, pues eso, a arqueoloxía de xestión ou como sea, temos unha comarca moi ben estudiada, como, bueno, para o que son as comarcas de Galicia, unha comarca bastante ben estudiada como a da Barbanza, por que creedes que esa información non chega á sociedade? Por que non chega ao público en xeral? Tamén en esta liña, como vedes a posibilidad de crear unha rede de infraestructuras comarcal que axude a coordinar unha aposta en valor máis efectiva dos xacementos que existen? Que pensades unha proposta como a que apareceu en Tempos Novos? Ramón, por exemplo. Por que non chega a sociedade? Xa se me escapara co de Tempos Novos. Pois non chega a sociedade por culpa nosa. Hai que decirlo así. Por culpa dos arqueólogos. Penso que, ademais, en xa os arqueólogos sexamos académicos liberais ou comerciais da universidade, do CSIC, dos museos, das diputacións, somos máis ou menos, a ver, unos máis que outros, teño que decilo, non? Pecadentos neste aspecto. É dicir, somos culpables en dous sentidos. Somos culpables porque hai cantidade de traballos dos que non se fai unha publicación, chamémoslle, científica. Que eu considero que debe ser a primeira parte.
Pero ao mesmo tempo escasea moitísimo as publicacións, chamémoslle, de divulgación. Un segundo nivel que a mí, que quizás é o máis importante, para achegar á sociedade os resultados do noso traballo. Home, se non hai publicacións de primeiro nivel, me refiro, se as publicacións chamémoslle científicas, as que emanan directamente os traballos arqueolóxicos, pois é difícil facer divulgación, é moi difícil resumir o que non existe. E a fin de contas, a divulgación pois non pasa de ser unha síntese, máis ou menos pois sinxela, dunha serie de datos acadados. Polo tanto, mea culpa, nostra culpa, de que os resultados do noso traballo non cheguen á sociedade. Respecto de Tempos Novos, como un dos autores desa proposta, pois comentar que foi aí alá polo ano 2000 ou 2001, pois xuntámonos un día na casa os guitiáns, Jorge e máis xan. Era o momento daquela no que se estaba dando os primeiros pasos da rede do patrimonio galego, né? Fixemos unha proposta que pasou sin pena ni gloria, hai que decir, pois casinamos, non sei se unha vintena de persoas que máis ou menos vinculadas á investigación, ao traballo, na historia, na arqueoloxía de aquí do Barbanza, e que fundamentalmente o que propuña era pois unha integración dos esforzos que se estaban a comezar daquela na área do Barbanza, no eido pois do establecemento de centros de interpretación, non sei se unha especie de, non recordo agora como se chama, arqueódromo ou algo así en Ribeira, que non sei se sigue existindo. De un pouco camino, eu nunca fui moi partidario. Isto se está gravando. Vai, creo un país que democrático. Sí. Nunca fui un excesivamente entusiasta, ainda que comparto algunhas das ideas que están detrás da rede do patrimonio galego, pero ben, isto nos levaría moi longe, non é agora o tema. Eu era máis partidario quizás dunha comarcalización. Ás veces me dá a impresión, e a Cidade da Cultura é o exemplo palmario disto, de que a autonomía galega foi o trasvase das competencias madrileñas a Santiago. E eu son de Santiago, Devo ser dos poucos santiagueses que están contra o centralismo santiagués. E eu, sin embargo, creo moito nas comarcas, nos esforzos feitos dende as comarcas. E o manifesto, a proposta que se facía en Tempos Novos iba nese sentido. É dicir, poderíamos facer unha sinerxia con eses esforzos dende Boiro, dende Porto do Son, dende Ribeira, e facer algo integrado, porque a veces parece que cada galego se preocupa pola súa leira, non? Temos este pequeno defecto, non sei se céltico, pre-céltico, pre-indoeuropeo, indoeuropeo, de que parece que sempre andamos coa nosa leira e bueno, parece que estamos máis preocupados de mover o marco para ver se avanzamos a nosa leira a expensas do veciño, que realmente pois que todos avancemos. E iba por aí a proposta que se fixo, pois, aí no 2001 de Tempos Novos, nunha cosa que sigo pensando, e se yo comentaba, de feito, tanto alcalde como concelleiro de cultura de aquí de Boiro, que bueno, dá a impresión que o cabalo boirense nesta carreira pois vai un corpo por diante, dentro do que son os esforzos que están a facer polas administracións locais aquí no Barbanza. De todas formas, estou de acordo contigo co tema da comarcal, inda que é verdad que podemos ir un pouco con medio corpo de cabalo por diante, pero queremos encamiñalo desde aquí en ese sentido, ¿no? E de feito xa convocouse varias veces aos concellos limítrofes para procurar facer unha cousa a nivel comarcal. Penso que vamos a quitar moito máis partido, incluso a nivel turístico. Se queremos facer tamén unha zona turística en ese aspecto, temos que facer non con localismos, que hai que lugarse os localismos, sino a nivel comarcal. Bueno, que isto que estades falando creo que ten bastante que ver coa primeira pregunta que facías, é que é certo que a grande parte da culpa de por que o coñecemento arqueolóxico non chega á sociedade dos arqueólogos, non cabe dúbida, porque até fai moi pouco tempo pois non era unha preocupación nosa ese feito de que o coñecemento chegase á sociedade, non nos importaba.
O que pasa que eu creo que agora estamos un pouco no risco de caer no, no, no outro lado do, do precipicio, de pasarnos demasiado, de querer difundir o coñecemento, e que iso ten precisamente o risco de que eses esforzos de divulgación se estean, ao mellor, facendo de xeito demasiado desartellado, que cada un quera divulgar o seu por un lado, que incluso estean xerando, ao mellor, demasiadas expectativas do potencial que ten o patrimonio a nivel explicativo e demais, e que eu creo que é o que compre ter precisamente unhas estrategias máis ou menos nas que se primen, se fagan esforzos coordinados e logo se prime, digamos, cada espazo, cada área prime o que ten máis singular ou máis sobranceiro de patrimonio arqueolóxico, que, por exemplo, castros hainos en todas partes, entón tampouco se trata de que cada concello teña o seu castro musealizado porque cada parroquia quería o seu e demais, non? Eu creo que un pouco estamos un pouco nese momento agora de risco de caernos por outro lado, de pasarnos exceso divulgativo, cando tamén o que nos falla moito saber divulgar ese coñecemento, que tampouco é algo innato, non? A nos enseñarnos a traballar como arqueólogos, a investigar e demais, pero ninguén nos ensinou a divulgar o coñecemento e non é algo fácil de facer, dende logo, é algo que hai que aprender a facer tamén. Bueno, no sentido da divulgación, eu creo que tamén un problema importante que temos é que a divulgación eu creo que xorde directamente no noso traballo e eu creo que moitas veces non somos capaces de explicar o noso traballo á xente cando estamos facendo traballo de campo, tanto no medio rural como no medio urbano. Non é nada infrecuente que encontrarte unha excavación arqueolóxica rodeada de madeiras e prohibido o paso a toda persona ajena á obra, non poderes pasar sin casco, e creo que as excavacións arqueolóxicas e as intervencións arqueolóxicas, a mellor maneira de facelas entender é abrirlas ao público e deixalas explicar. Neste sentido, recordo hai un par de anos en Santiago unhas conferencias que en Barcelona é casi obligado deixar ventanas arqueolóxicas para que a xente poida ver entre esas tierras de madeira pode haber realmente a excavación arqueolóxica e incluso se fan visitas guiadas á poboación, como creo que recentemente están facendo tamén en Pontevedra, nunha excavación que están facendo a cara da ponte romana, ou da ponte medieval. Vamos. Bueno, tamén seguindo coa mesma liña que estábamos agora a falar de facer chegar ao público a información arqueolóxica, como valorades o papel que teñen na actualidade institucións museísticas ou centros expositivos como este no que nos atopamos en este momento? Para desestresar un pouco este sector da mesa, vamos a empezar. Pastor, que non falaches nada. Venga. Non está. Como valoras centros como este a hora de facer chegar? Ben, eu penso, en relación co que se comentaba ao principio da excepcionalidade do rexistro aquí no Barbanza, eu penso que máis importante que a excepcionalidade do rexistro no Barbanza, que desde o punto de vista seguramente da Idade de Ferro non hai unha densidade maior de xacementos que noutras zonas, si penso que este tipo de iniciativas, como un centro de interpretación e o propio interese da comunidade local, poden potenciar moito máis a arqueoloxía e facer do Barbanza pois unha zoa de referencia, digamos, non dentro da propia arqueoloxía. A ver, perdón. A mí me parece que o centro de centro arqueolóxico do Barbanza, sempre me esquezo se é centro de interpretación arqueolóxica de Boi, centro de a verdade. Bueno, centro arqueolóxico do Barbanza, non? Vale. Que ten un gran sentido polo feito deste senlleiro xacemento que ten aquí a uns centos de metros, ou eses dous xacementos, se se queren, digamos, distinguir o neixón grande ou o neixón pequeno, que eu concordo con algunhas cousas que se dixeron hoxe, que moi probablemente, pois, ainda que un sexa probablemente máis antigo que outro, pois, nalgún momento formaron un todo a partir de determinado momento, non? Pero que ademais aquí a pouca distancia tendo polo tanto, e veremos a medida que vayan saindo os resultados desta nova xeira de excavacións, pois a ver se confirman pois todas as ideas que se teñen hai moito tempo sobre a gran antigüidade, a importancia da metalurxia, non son pequeno, etc. O papel do comercio foráneo na aparición deste tipo de xacemento, etc. Se saímos do concello,
tamén bastante cerca de aquí, hai un castro desgraciadamente moi afectado polo urbanismo, non me atrevo a decir salvaxe, urbanismo biolóxico, crecemento biolóxico, non natural, non? Do urbanismo, que é o castro do Achadizo en Cabo de Cruz, pero que o pouco que se escavou, prácticamente pouco máis que sondaxes, deron uns resultados realmente abrallantes. É dicir, neste sentido, se ven Pastor Fábrega decía que, e é verdad, que o Barbanza pues, non é especialmente importante en canto a densidade de xacementos, Boiro, por circunstancias históricas, pues ten unha superficie realmente pequena, pues dous castros intervidos de gran interés, de secuencia moi prolongada, de boa conservación de todo tipo de materiais, e bueno, creo que é unha cousa tamén a ter en conta. Sí, bueno, retomando tamén todo o tema da proxección social da arqueoloxía, retomamos un pouco esa mea culpa ou nostra culpa que estou convencido que temos que facer os arqueólogos, non? Nese sentido, eu creo que, bueno, no contexto do Barbanza, tamén apuntou antes aquí Gerardo, lóxicamente, protéxese o que se coñece e se valora o que se coñece, non? Entón, estamos nunha zona realmente dinámica, nunha zona na cal, por exemplo, hai distintas entidades, por exemplo, bueno, non conozco os nomes, Arousa Norte, digamos que foi a campaña de promoción turística desta zona, e vese que hai unha tendencia pois, a tentar buscar fíos argumentais que vertebren un pouco todos os concellos implicados, partindo pois, eso, do patrimonio material, da arqueoloxía, todo este tema da ruta vikinga e todo isto. Entón, isto falo desto para poñelo en relación como a arqueoloxía sí que pode vertebrar toda esta zona, é dicir, retomando o que decía aquí Ramón, lóxicamente aquí nesta zona temos, por exemplo, o xacemento das Torres do Oeste, un xacemento importantísimo, non? A raíz dos traballos de Naveiro, que é bueno, un castro da Segunda Idade do Ferro, pois todo o impacto comercial romano. Temos o castro da Lobre, que se está tamén excavando desde Fallanos. Temos os dous castros de Neixón, o castro da Achadizo, intervencións tamén no Porto Baixo. É dicir, temos unha zona realmente que a escala microespacial pode axudar a algo tan ambicioso como, bueno, eu creo que un plantexamento que ten que ter todo arqueólogo que se achega a unha intervención, ¿no? Que decir, tentar solucionar problemas históricos, inda que sexa algo moi pretencioso, non? É dicir, non nos temos que limitar pues, a describir formas, nada, sino a tentar aportar coñecemento para tentar solucionar problemas históricos. Entón, eu creo que esta especificidade desta zona, a desembocadura do río Ulla, a Ría da Arousa, Barbanza, bueno, os concellos estes vinculados a toda esta plataforma, eu creo que iniciativas como as que se promoven desde o Centro Arqueolóxico de Barbanza e, sobre todo, o compromiso ético que temos que ter os arqueólogos, o sea, hai unha cantidad de códigos éticos da Asociación Americana de Antropoloxía, da Asociación Europea de Arqueólogos, pues eso, coa obrigación de publicar os resultados, de interactuar coa comunidade local, eu creo que isto a Península Ibérica, pues, en moitos casos, ainda non ten chegado, non? O sea, é certo que partimos dunha premisa academicista totalmente no noso traballo, non? Entón, bueno, creo que os arqueólogos temos que ter consideración cara a esa posición social do noso traballo e como podemos generar recursos para o desenvolvemento local. Un pouco nesta liña, eu creo que o Centro Arqueolóxico este aquí en Boiro, que a todo momento pues, ten sido un referente a escala comarcal, eu creo que, retomando outra vez o tema de antes, que sí que é certo que hai que vertebrar a oferta cultural da Serra de Barbanza e tentar conciliar un pouco todos os centros, bueno, Centro de Interpretación de Baroña e as distintas iniciativas, non? Eu creo que aí a política sí que xoga un papel bastante importante. Bueno, non sei se misturei moitos temas, pero bueno. Ben, só engadir que, bueno, por suposto que penso que son importantes estes centros, engadir algo que non se dixo a toda agora, que unha, o que dicíaste antes, é o mellor de divulgación, faise desde aquí bastante ben, intentámoslo facer. Unha cousa que non se falou que tócanse todos os, polo menos que na provincia da Coruña e Pontevedra, invítase sempre a todos os centros educativos a participar, a que veñan a Neixón. Explicámoslle desde aquí todos os técnicos que están, todo o que teñen que explicar. Están vindo a maioria dos colexios, unha semana así, unha non, unha así, unha non, é un aporte importante, non? Meter na parte educativa, eso o mellor que antes falábamos, que a veces non éramos capaces de chegar, non? Si chegas aos máis pequenos á parte educativa, eu penso que a partir de aí é onde podemos empezar, non? A chegar despois a todo o mundo, non? A min hai unha cousa que me parece bastante interesante e importante a hora de falar de
dos temas de divulgación e demais, e que ten moito que ver, creo, co papel que poden xogar centros como este en comparación co que son coa que é a imaxe tradicional dos museos, non? Un museo, xa sabemos que é un lugar onde se guardan pezas moi valiosas polo xeral, que, salvo excepcións, pois son amosadas sin ningún tipo de discurso nin de historia que lles dé a sentido. Eu creo que o punto máis importante agora de falar de divulgación, agora de falar de que algún sitio se destaque sobre outros e se faga máis atractivo para o público, é o feito de contar historias que interesen. Ou seja, non só de pensar que a divulgación do patrimonio arqueolóxico é a recuperación material dos elementos dese patrimonio, a súa conservación física, o feito de que seña máis ou menos bonitos ou máis ou menos interesantes, sino que eses elementos teñen interés porque nos ilustran sobre historias do pasado. Entón, creo que aí sí que temos unha grande responsabilidade aos que nos dedicamos á investigación en buscar o xeito de que eses elementos cheguen á xente a través de historias que teñan interés, de historias que conten cousas importantes, non simplemente que xente os valore porque se di que son importantes e que conservalos, ou simplemente porque sean bonitos, atractivos ou antigos, non? Sino que a arqueoloxía ten ese valor, coido, vamos, esa importancia, eso que debería marcar esa diferencia do papel que xogan centros como este, e non, pois, replicar en pequeno a imaxe tradicional dos museos que, bueno, que coido que xa está abondo representada cos que temos até agora, non? Bueno, por seguir nesta mesma liña de debate, pensades que este tipo de actos como que estamos facendo nestes momentos, un evento como este, é positivo tamén para a difusión do patrimonio, que debería de haber máis, ou quizás cambiar o enfoque deste tipo de actos? Eso teria que respostar ao público, non? Es que vou empezar a decir, o sea, tú. alguén quere contestar a esta pregunta? Credes que este tipo de actos é beneficioso para a hora de difundir o patrimonio? Debería de ter outro tipo de enfoque? Debería de haber máis? Debería haber ningún? Como vedes? Non se ve. Non o ven. Ai, Lino. Bueno, creo que ese tipo de actos, sobre todo multidisciplinares, abarcan diferentes etapas, podemos ter diferentes xentes e opinións, diferentes ámbitos de investigación, pois enriquecen moito, sobre todo, tanto a investigadores que veñen a escoitar a esta xente, que moitas veces non teñen a posibilidade de saber que está facendo outra xente, e a xente, a mesma xente que vive nos contornos dos castros e nos propios concellos, son conscientes do que se fai no seu entorno. Creo que ese tipo de xuntanzas, de charlas, de simposios, son moi amenos tanto para a xente que vive no propio concello como para os investigadores, e creo que son grandes ideas a hora de divulgar a arqueoloxía cara ao público. Alguén máis quere participar? Creo que, bueno, esta pregunta podemos contestar tamén nós, pero creo que tamén debería ir dirixida cara ao público. Por que credes que a xente ten a consideración que ten sobre os arqueólogos? Por que normalmente cando escoita falar de arqueólogos directamente piensa en problemas? Non, o sea, me van a parar a obra da casa, vamos. Bueno, podemos empezar pola mesa, si queres. Sí que é verdade o que acabas de dicir, porque cando nos ven chegar a mi a Vítor a algún lado xa se podan todos a temblar. Pero, en fin, penso que ao mesmo tempo que se dan conta que estás facendo unha labor que estás conservando tamén o patrimonio desta xente, non? Hai que darse conta que se lle explicas a un arqueólogo ou un concelleiro, se sabes explicar a xente dese lugar que eso non é solo para os que veñen de fora, se lle dís que eso é deles, é seu patrimonio, e os implicas incluso no coidado dese patrimonio a esa mesma xente do lugar, verános de outra forma ao mellor os que estamos metidos en este mundo. Que vou decir do que pensa a xente dos arqueólogos sendo arqueólogo? Estaría indo contra as miñas favas. De todas maneiras, direivos unha cousa. Tiven coñecemento en primeira man do que se pode sentir. Eu levo anos querendo comprar unha casa preto do mar aquí no Barbanza.
na parte norte, eu son da Xinto. E resulta, bueno, na axencia inmobiliaria me falaron dunha finca que estaba no perímetro de no perímetro dos 200 metros famosos, dun petrolífero non excesivamente interesante. Non comprei a finca. Non estou poñendo unha xustificación ex post facto. Pero bueno, a verdade é que penso que hai que ser comprensivo ás veces, pues, con ese sentimento de, claro, que tenga xente diante de que ás veces a súa propiedade pode verse afectada, non? Ao final non comprei a finca, pero non pola afección, que non, a máis de feito me dixeron no concello, isto non. Que non iba a haber moito problema, de feito. En principio non presentaba problema, pero quero decir que sí que tiven noticia de primeira man do que se pode sentir, pois eso, si que te queres facer unha casa e estás dentro do perímetro de protección. Entón penso que deberíamos ser ás veces acolos tamén un pouquiño máis abertos ao que outros poden sentir cara a profesión e aos danos colaterais, chamemos, si queredes, do exercicio da nosa profesión. Logo, outra cousa, falando de si é útil ou non é útil este tipo de actos, a mí me gusta, bueno, absolutamente sí, pero además é que me gustaría felicitar os organizadores do acto pola enorme e insólita, engadirei, na práctica arqueolóxica galega, pluralidade desta reunión, creo que se chama, no, encontro, a verdade que ando mal de memoria últimamente, e creo que é unha cousa moi moi positiva. Ao final hai moitas diferencias, hai moitas opinións, hai moitas posicións disciplinares, metodolóxicas, etc, etc. Desgraciadamente tamén hai problemas persoais. Este tipo de reunións nas que ven xente, como se pudo ver, pues, realmente distinta e distante desde o punto de vista do traballo que están a desenvolver, pues, creo que é moi positivo tamén por dar unha imaxe plural ao público. Eu penso que tamén para os que participamos, que no fondo tampouco somos tan malos igual. Bueno, sí, redundando, porque os da parte esquerda vamos aquí a la limón. A ver, neste país, desde as institucións ou certos grupos sociais, pois loitase pola normalización lingüística, non? Entón eu tamén apelo un pouco a unha normalización da arqueoloxía galega, se non chegamos a unha normalización, polo menos a un bilingüismo harmónico ou algunha solución intermedia, non? En ese sentido, creo que esta iniciativa, xa o dixen cando comecei a miña intervención, que non só era interesante, senón que creo que era necesaria, non? É dicir, sobre todo porque a xente, moita xente que está aquí, aficionados á arqueoloxía, pois, lóxicamente, o que fagamos nos, ou digamos, a imaxe que deamos nos a nivel social, é o que vai condicionar realmente, pois, que neste mundo de florentinos e ladrillos no que vivimos, pois non podemos loitar moito contra a globalización e as megas urbanizacións. Todos temos experiencias de que, lóxicamente, un enxeñeiro nunha obra, que sei, nun parque eólico ou nunha constructora, non te vai tratar a ti como arqueólogo, como se, non te considera un titulado superior, como pode ser hasta autopógrafo ou calquera outro, e non me estou poñendo en plan gremialista, pero, lóxicamente, a consideración social que teñamos nos explica un pouco, pois, eso, que todo mundo diga pola rúa que sí, a arqueología, que bonito é e tal, me gustaría haberlo hecho, pero no da dinero, non? Pois, claro, estes típicos comentarios, non? Entón, creo que o noso traballo, ternos implicado, por exemplo, no mercado, ternos implicado nestes últimos anos, pois, nos traballos con empresas, coa realidade, pois creo que foi moi positivo para a consideración social. Eso desa banda, non? De implicarnos no mercado. Pero outra banda está un pouco o que a sociedade pense de nós, non? Entón, creo que temos un compromiso ético, temos unha responsabilidade neste tipo de actos, non? Eu, por quitarnos un pouco tamén de culpa, tamén quería comentar o problema da problemática social que existe en Galicia, e que realmente o concepto de propiedade, é dicir, aquí un paisano ten unha finca e como é del, pode facer con ela o que queira, desde plantar aí unha mina a construir unha casa. E desgraciadamente sabemos que na sociedade moderna a propiedade é unha cousa moi limitada, e ti podes facer unha casa si se pode, pero na tradición que levamos nos últimos anos, no,
desde os anos 50, os anos fines dos 80 prácticamente, se ti tiñas unha finca, ti podías construir, ti podías facer o que quixeras. E sabemos que non é exactamente así. Entonces, incluso, todos sabemos que se construen casas sin ni siquiera planos de arquitecto. Entonces, que se nos considera nos unha molestia, pero no fondo moitos tamén consideran que o arquitecto é unha molestia, non nos vamos a engañar. O sea, non é só nos o problema, é un problema máis xeral da sociedade galega e de como está conformada a sociedade galega, creo. Bueno, por aportar outro elemento, na liña contraria do que dixo Iñaki, que estou de acordo con él, pero creo que tamén por volver a botarnos as culpas un pouco a nós, que parece que me gusta bastante. Eu creo que realmente tamén os arqueólogos sí que nos falla un pouco dese gremialismo que outras profesións teñen, non? E que realmente isto non significa que tivésemos que estar todos de acordo en todo, que faltaría máis, non ten por que ser así, pero que digamos que exteriormente os arqueólogos damos sempre unha imaxe de moi pouca unidade, de non digo unidade agora, pois eso, de interpretar o pasado, nin de ver como de arqueoloxía, senón de eso, de do que a visión colectiva de calqueira grupo profesional. É o mellor exemplo que temos é o que ti mencionaste agora, que dos arquitectos, que entre eles supoño que se levarán moito máis a matar do que nos levamos nós, pero que dende logo teñen un sentido colectivo que é o que fai que a súa profesión, mal e a todos os problemas que ten, todas as os problemas, digamos, de percepción social que ten, é unha profesión perfectamente aceptada socialmente, non ten eses problemas, digamos, de eso, de recoñecemento que nos podemos ter, que tamén, en certo modo, teñen que ver co feito de que a arqueoloxía como profesión é algo bastante recente, non é comparable a outras, pero bueno, que realmente tamén aí eu creo que temos algo de culpa todos nós, non? Para finalizar, tedes algunha outra cuestión que querades comentar, incluso podemos tomar pues eso, temas que se falaron nas diferentes conferencias. Falo co público. Estamos bueno, se si non hai ninguna outra cuestión, podemos dar por pechada esta mesa redonda.